Eu traballo vendendo peixes e mariscos da ría, das nosas lonxas de Baixura. Levo traballando xa co peixe sola 6 anos. As dificultades de traballo é o mellor que un traballo bastante atado. Temos lonxas pola mañá, lonxas pola tarde, un traballo con frío, humidade. Quizáis antes si fora un traballo máis enfocado a que a muller estaba na plaza e o mariñeiro estaba no mar, pero bueno, ahora creo que é un traballo que está moi igualado. A conciliación en calquer traballo é complicado. Eu teño, por exemplo, un neno pequeno, pero bueno, dispoñemos dun horario no que nos podemos adaptar. A ver, as ventaxas tamén de traballar co marisco e co peixe son os clientes, por suposto. A satisfacción que che dá é decirche que pois que rico me saleu, como me gustou, un pouco os clientes e o todo.